O patrón de comportamento dun goberno, o goberno da Xunta de Galicia, que se comporta dun determinado xeito aquí, no noso país, e que, sen embargante ten unha actitude completamente contradictoria cando se traslada á toma de decisións políticas ou, par ou eh, parlamentarias a nivel estatal. Temos aquí, polo tanto, que escoitar un discurso fácil e un discurso eh, demagogo absolutamente do Partido Popular do seu, ou a través do seu presidente, onde se erixe nun eh, defensor a ultranza dos intereses de Galicia, pero, nembargante, cando chega a hora da verdade e a hora de posicionarse, o que acaba de facer, ou que acaba facendo sempre, facer seguidismo das políticas e do dictado de Rajoy. O final, que temos como consecuencia? Quen paga todo isto? Pois, pues, o final, o que paga é a xente, é a cidadanía galega, entón non sabemos moi ben se si este presidente é que non quere ou é que non pode mm, facer valer eses posicionamentos que dun xeito eh, pois, tan responsable como presidente da xunta asume diante da súa cidadanía, pero que despois, cando chega a hora da verdade, pues, evidentemente non se concreta. Non se...